Que temos unha travesía moi importante por diante na tarde de hoxe e para levala a cabo con éxito tenemos que ver se o mar está picado ou non está picado. E quen ten toda a información respecto a iso? O noso faro de sabedoría, o noso patrón maior de Hora Galega, Sauro. As confradías de Rianxo e Cambados solo terán 3 días para capturar vieira na ría de Arousa. A grave situación do recurso fai que só haya 3 días para capturar vieira, 1000 kilos día, Rianxo 1500 kilos día, Cambados. A campaña está a xerar tensión entre as dúas cofradías por posicións encontradas, pero tranquilos, que a vieira nos nosos pratos está garantizada. Arranca a famosa campaña navideña do Percebe en O Roncudo, con olas de casi 4 metros. Unhas 20 personas entre percebeiros e percebeiras baixaron ao Roncudo. A maioría non chegou ao tope de 6 kilos. Olas de 4 metros e moita corriente fai imposible a captura. En Muxía, situación similar. Os temporais non permiten que o sabroso Percebe salga das rochas. Os precios nos mercados da Coruña aguantan a menos dunha semana para o Nadal. Todo vai a depender do tempo. A menos dunha semana para as festas do Nadal, produtos como a centola están a 40,50, bogavante 60,70, o camarón 120, 154 e o cordeiro a 40. Estes precios encabezan os mercados da Coruña. Os precios van a depender especialmente do tempo, sobre todo o marisco. O marisqueo a pé volve expectante ás praias da ría de Pontevedra. As agrupacións de marisqueo recolleron a meixa xapónica en Combarro cun tope de 5 kilos. A fina tócalle o xoves dependendo de compradores e de mercado. Encaran a recta final deste ano 25 moi expectantes os mariscadores. Parece ser que a cousa está millorando.